Ola, bons días, son Brais e vou vos falar do libro Cartas de Inverno que agora mesmo non teño aquí presentable O libro trata sobre dous amigos un que compra unha casa que diz que está embruxada e outro que lê unhas cartas que envía mentre está na súa estancia O libro está ben entre ti, entre ti. Quizás hai cousas nas que podería resaltar máis, outras nas que menos. O final, tá ben, podía ser mellor o final, podía continuar, pero en xeral tá ben. Non é moita cousa o libro, é un libro pequerecho, pero entretente é divertido. Hai veces nos que pasan medo, Pero, tá ben. E se queres saber que lle pasa a estes dous, tens que ler o libro.